Feliz 2026 porque xa estamos no ano novo e a xugar pola troula que houbo en toda Galicia, benvido sexa. As principais prazas, rúas e locais de ocio nocturno de todo o país estiveron ateigados de festeiras e festeiros que aproveitaron ao máximo estas primeiras horas do ano. Boas tardes, benvidos ao 2026 e ao Galicia Noticias. Noite de troula e noite de moito traballo a que máis no ano pro sector do taxi. En cidades como a Vigo houbo momentos nos que foi complicado atopar un vehículo con condutor en que desprazarse dunha festa a outra ou dar por rematada a xornada e marchar para casa a pillar a ansiada cama por banda. 40 minutos tranquilamente. Sí. Nada, chamamos a radio de taxi e todo, pero non é efectivo. Estamos aquí esperando e non hai forma. Precisamente é unha hora a punta e entonces pois estamos a tope. Hai moito traballo, foi unha noite tranquila e todo ben. Feliz ano para todo o mundo. O día de Aninovo deixa sempre moitas imaxes na retina. Imos ver algunhas. Os primeiros baños no océano do ano. Da igual que chova, que neve ou que faga frío, os habituais de todo o ano non fallan en un día como hoxe están ademais acompañados de outros bañistas. Digámoslo así, os bañistas das ocasións especiais. Os primeiros peregrinos. Xa dende primeira hora da mañá comeza a conta atrás para seguir batendo marcas de visitantes a Compostela. Atopámolos españois e de diversas nacionalidades. E non podía faltar o primeiro bebé galego do ano. Foi unha nena de nome Coral, naceu no hospital de Ourense e pesou 2,9 kg. A que hora veu o mundo? Escoiten. Xusto ás 12 en punto. 0000. Contentísimos. Toda a familia super contenta. Non sabíamos que iba a ser tan famosa xa recién nacida. A noite de festa foi longa e fría en toda Galicia. O son do reloxo da Catedral de Santiago achegounos a este 1 de xaneiro de 2026, no que a maioría da poboación descansa. Hubo música e moitos brindes cargados de esperanza e bons desexos. E 12, feliz 2026! Galicia dáballe benvido ao ano novo o son do reloxo da Torre da Berenguela que marca o ritmo da cidade de Santiago desde hai case 2 séculos. A Praza do Obradoiro, ateigada de xente, recibía o 2026. As gañas de troula compensaban as baixas temperaturas na praza máis internacional do país. Peregrinos, turistas e moitos galegos pasaron a primeira noite do ano aquí. De onde sodes? De Italia. De Polonia. E de Turquía. Pois eu traballo aquí e este ano non poiden ir pasar o fin de ano ca miña familia, entón paseino aquí. A música en directo convidaba unha entrada en xaneiro con optimismo e bons propósitos. Eu pídolle salud, que a miña familia toda estea ben e pouco máis, é o máis importante de todo. Muchos momentos bonitos, mucha salud, buena gente. Que podemos buscar trabajo. Co avance das horas, a festa trasladouse das rúas aos locais de ocio habituais. Ringleiras de persoas agardaban para entrar nalgúns pubs e discotecas. No interior, xa se puido sacar o abrigo e lucir ben os outfit da noite. A procesión desta madrugada de farra continúa co case obrigado chocolate con churros, coas primeiras conversas do ano alargadas na rúa e a espera dun taxi para volver a casa. Por diante, 364 días para a esperanza. Szczęśliwego Nowego Roku, es en polaco. Feliz Año Nuevo. Se cadra non mo creen, pero estas imaxes graváronse ás 4 da tarde deste fin de ano en Lugo. Se non fose pola luz e polos nenos que se ven pola rúa, ben podería tratarse da noite luguesa, pero non. O que ben correspóndese co tardeo, un fenómeno social que empezou a celebrarse masivamente despois da pandemia e que en Lugo quedou institucionalizado dende o ano pasado. Isto é un ambiente diurno, un ambiente máis de cafés, de familia, como acaban de decir, de outro tipo de medidas, de ambiente. Despois pola noite, a xente xa vai de outra maneira e vai a locais que están aislados acústicamente. Entón, nós o que pretendemos é non molestar pola noite aos veciños, non pisar os compañeiros e tamén que os propios empregados dos locais teñan
ese momento familiar. Na organización deste tardeo tamén están implicados os hostaleiros. A ver, al ser por el día, pues eso, vienen los padres con los niños, gente joven, gente mayor, es una pasada. La respuesta no puede ser mejor. Hai un bon ambiente, que é o que tratamos, para disfrutar un pouco, porque despois ás 8 vanse a cenar e nós tamén cenamos na casa sin ter que traballar. Xa non abrides pola noite? Pola noite non abrimos. As rúas están petadas de xente de calquera idade. A xente saindo pola tarde, tomando algo, gusta. Sí, sí. Para empezar el año nuevo con un buen rollo y a nuestra edad mola más el tardeo que lo que es salir de noche. A nuestra edad de jóvenes, De jóvenes, que de aquí jóvenes. está un poquito... No, es lo mejor que hay para los jóvenes, salir de tarde. Enganchades pola noite. Bueno, hai que facer un parón, que hai que ir cenar ca familia e despois se hai que salir a tomar algo vaise tamén. En Lugo o tardeo quedou institucionalizado. Xa está institucionalizado para o resto, isto xa é tan tradicional como a muralla, pouco menos. Non estamos nin cansados, nin é pola noite. E a verdad que estamos moi animados para despedir o ano, que é o mellor momento no tardeo. Moito máis sano, máis divertido, e podemos prolongar ao largo de toda a tarde, entón produce máis placer. Sí. E vosotras ides a ir despois pola noite ou xa parades aquí? No, paramos aquí. A noite e a mañá foron xélidas en boa parte de Galicia, sobre todo no interior, e nos puntos en que non levantaron as vertemas mestas. En Lugo, por exemplo, o frío intenso marcou as primeiras horas de 2026, facendo coincidir a xente que acababa de erguerse coa que aínda estaba de festa. Lugo espertaba hoxe outro día máis con moito frío. Horrible, estou horrible. Marcábame o coche menos 2 grados, estou conxelada. Ai, moi fastidiados, moito frío, moita niebla, moita humedad, que ao final é o que nos fai que o frío nos cala estos huesos. É que fai moito frío, esta humedad entra polos osos que moi complicado de aguantar, pero bueno. Máis complicado aínda para quen estivo de festa. A noite fatal con tanto frío, pero moi mal. Pero bueno, é o que toca e mira, hai que disfrutar. Por fatal, eu non teño voz. O sea, fatal. Para hacer un frío que non podo máis. Aínda que non todo o mundo o leva tan mal. Os que veñen de fora igual teñen que meter unha térmica, pero os que son de Lugo saben que hai que ir co traxe xa está. O día a día lucense, hai que sobrevivir. No, pero hoxe non vai frío. Non vai frío? Nada. No, sí, eu non tuve moito frío, a verdad. Eu creo que... Espero non estar enferma mañá. Os que somos de Lugo estamos acostumbrados a isto. Pero o resto, a roupa de abrigo axuda a leválo mellor. Eu sin problema. Abrigaste, empezas a poñer capas e xa está. Despois cando chegas a casa quitas. Traigo gorro, braga polar, plumífero, de todo. E guantes porque moito frío. E con moitas capas, unha cebola somos. Un bo chocolate quentiño e uns churros tamén axudan a combater a friaxe. Ir aí á churrería e para a casiña. É o que hai que facer para aguantar un poquinho o frío que temos estes días. Sí. A veces toca sufrir un pouco, ¿no? Para llevar dos churros a la familia, ¿no? E tras moitas horas entre a néboa, empeza a levantar en Lugo. Cambiamos de ano e cambiamos de situación meteorolóxica, o anticiclón marcha e volven as chuvias. Sí que notaremos ese cambio, sobre todo a partir do mediodía, con precipitacións na franxa atlántica. Aínda pola mañá, pois pouca chuvia, de feito zonas como provincias de Lugo, Ourense, norte da Coruña, o ceo estará bastante aberto, pero sí que as nubes na franxa atlántica, Rías Baixas, suroeste da Coruña, serán as protagonistas e as precipitacións, sobre todo a partir da media mañá e do mediodía. Non temos ningún tipo de aviso por meteoroloxía adversa, nin moito menos. Son chuvias normais. A Noitevella é un dos momentos en que máis se recorre o taxi para volver á casa despois das ceas, cotillóns e celebracións. Este ano non foi unha excepción e os taxistas traballaron arreo durante toda a noite. Houbo momentos puntuais en que foi complicado cubrir a elevada demanda. As últimas foron horas de moito traballo para os taxistas. Sí, como todos sanos, hai moito traballo, foi unha noite tranquila, todo ben. Feliz ano para todo o mundo. Precisamente é unha hora punta, entonces pues estamos a tope. É un día de moito traballo. Sí, normalmente sí. Toda a noite e agora un par de días máis para casa a descansar. E mañá outro día. Aínda así, unha das imaxes do día foi a de usuarios agardando nas paradas desesperados por conseguir un taxi.
Hai 40 40 minutos tranquilamente. Nada, chamamos a radio do taxi e todo, pero non é efectivo. Estamos aquí esperando e non hai forma. Non, vi un taxi pasar e dije, vale, pasan cada pouco. Una hora llevo aquí. Non hai un maldito taxi que levamos aquí 40 minutos a chuvia, é imposible. Os taxis non chegaban ás paradas porque ían dun servizo a outro de xeito especial a primeira hora da mañá cando as festas de fin de ano se remataran. Claro, son horas puntuales. Cuando cierran las discotecas, todos quieren ir. Es eso. De ahí las anteriores seguramente había menos trabajo. Estamos ofrecendo un servicio moi bo, estamos aquí traballando moita xente e facemos o mellor posible. A xente sai ás mesmas horas, entón, aunque ainda que haxa 1000 taxis, non é andar feito. Hai coches activos, pero hai moita xente tamén. Entonces, o tema é ese. Bueno, nos traballamos sobre o ritmo, non vamos a correr máis do que debemos tampouco, eso é. Conseguir taxi foi para moitos motivo de celebración. Por fin, despois de 4 horas nos vamos. Aínda que co cansanzo no corpo despois dunha longa noite mellor agardar un taxi e comezar o ano con seguridade na condución. Outra imaxe do día 1, os controis de alcohol e drogas a primeira hora da mañá. Este tomámolo na saída de Santiago cara ao Milladoiro e, segundo nos dixeron, un bo feixe de condutores deron positivo a primeira hora. A feira de Aninovo de Betanzos e o remate da troula de moita xente nova da contorna. Alejandro, cumpriuse tamén a tradición este ano. Sí, cumpriuse a tradición xa que esta feira de Betanzos é unha cita inaludible neste 1º de xaneiro. Hoxe o produto máis demandado aquí son as zapatillas de andar por casa, zapatillas para cambiar os zapatos de tacón e tamén os zapatos de traxe despois de toda unha noite de troula. Hoxe aquí coinciden as dúas caras da moeda, aqueles que aínda non pisaran a cama con aqueles que decidiron madrugar para dar un paseo e tamén cumprir con outra tradición deste día, tomar o chocolate con churros. Hai quen compra as zapatillas antes dos churros, pero eu non trouxen tacos, así que non facían falta zapatillas antes. Dame igual se son pechadas por detrás, pero quero que teñan pelito, porque fa moito frío e polo menos queremos algo que abrigue, o que teñan orelliñas, eso tamén me gusta. Todos os anos hai que vir a Betanzos á feira, comprar unhas zapatillas, un chocolate con churros e logo un pulpiño. Outra tradición non escrita de cada un de xaneiro ten como escenario as augas de Riazor na Coruña. O primeiro baño do ano, o frío non amedrentou os ousados bañistas que lle deron a benvida ao 2026 activándose no Atlántico. Nun mesmo marco, a praia de Riazor, dúas escenas que recollen senllas maneiras ben distintas de darlle a benvida ao 2026, uns alargando a festa e outros activando o corpo co primeiro baño do ano, costumes que se converten en tradición. Somos un grupiño grande que solemos correr aquí por Coruña, e xa hai vai uns cantos anos que despois de correr a San Silvestre ontre aquí na Coruña, cada un vai para a súa casa, cenamos e tal, e o día seguinte pois quedamos para inaugurar o ano da forma que máis nos gusta, que correndo pola Coruña uns 5 kilómetros e finalmente bañándonos aquí nas Esclavas. Todo el año estamos nadando y entonces el 25 y el 1 venimos siempre a celebrar la Navidad y el Nuevo Año con chocolate y churro. ¿Pero eso antes ou despois de meterse na auga? No, después. O termómetro marcaba 8 graus ás 10 da mañá na Coruña e a auga só alcanzaba os 13. Este é un día dos máis fríos que tivemos esta hora. Hoxe é un pouco máis fría que estes días, pero non estamos acostumbrados. O frío sacódeno con sentido do humor. Esquecen o frío en pro dos beneficios terapéuticos desta práctica. Tes frío, pero bueno, vamos a empezar o ano con enerxía, así non hai dor. Moi recomendable. Moi recomendable, moi sano. Te reactiva el cuerpo, te da mucha energía. Esto es salud y después el agua del mar pues tiene más de 80 minerales beneficiosos para el sistema inmunitario, circulatorio, respiratorio. Outra das estampas habituais do Aninovo é a chegada a Santiago dos primeiros peregrinos do ano. Procedentes de diversos puntos da península, pero tamén de rexións máis afastadas de Galicia, foron moitos os que decidiron facer o camiño este inverno en grupo, en parella ou por conta propia. Somos de Guimarães, Portugal, e decidimos fazer a nossa passagem de ano este ano aqui em Santiago de Compostela. León y empecé el camino en Ponferrada. Y son las segundas navidades que repito porque es muy bonito el camino en Navidad. Llegamos a Sarria, pasamos noche y empezamos el camino el 26.
y desde Sarria hasta acá hemos venido días preciosos. Sexa de xeito planeado ou por casualidade, chegar a Santiago no primeiro día do ano implica pasar a noite vella fora da casa e para moitos lonxe da familia e dos amigos. É, por exemplo, o caso de Xon. Conta que pasou o cambio de ano acompañado doutros viaxeiros que coñeceu ao longo da súa peregrinaxe, aínda que con conexión a casa por vía telefónica. Pola contra, para outros peregrinos, o camiño foi a forma de continuar cunha tradición ou aproveitar as vacacións para moverse. Todos los años hacíamos como pasar en distintas ciudades el fin de año y tal, y se nos ocurrió, ya que este año ha sido el más importante para nosotros, sí. Nos quedavam unos días de vacaciones y teníamos alguna ilusión de ligar terminar o ano caminhando. Coa chegada destes primeiros peregrinos arranca a conta do novo ano, que sucede un 2025 de récord no que pasaron polo Obradoiro máis de 500.000 de visitantes. A primeira bebé do 2026 de Galicia naceu este ano ás 12 en punto no complexo hospitalario de Ourense. Pesou 2 kilos e 900 gramos e atópase moi ben. A nai tivo un parto sen complicacións e rápido. E Coral con Deciz. Cando estaban soando as 12 badaladas que marcan o aninovo, veu a vida. Xusto ás 12 en punto. 0000. Contentísimos. Toda a familia super contenta. A nai, Irian Reaciz, saía de contas o 15 de xaneiro. A bebé adiantouse 2 semanas. Adiantouse para salir en fin de ano. Xa me imagino cando teña 18 ou 19 anos, celebrará o fin de ano e o cumpleaños, todo junto. Sorprendidos. Non sabíamos que iba a ser tan famosa xa recién nacida. Cando lle digamos no futuro. A primeira pequechiña nada en Galicia este 2026 pesou 2 kilos 900 gramos e mediu 47 centímetros. E nace en Ourense, a provincia con menos meniños en a que por cada nacemento hai máis de 3 defuncións, o que supón maior ledicia tamén pro persoal sanitario. E é unha alegría porque Ourense a población xa sabedes que está disminuindo e gracias a estas pequenas cousiñas pois que se incentiva a esa xente a que poida tener fillos e que Ourense poida avanzar un poquinho en natalidade. Filla e nai atópanse moi ben, o parto foi sen complicacións e rápido. Pillounos preparando a cea de noite vella. Va preparar os canapés, rompeu augas e dixme, vamos, e eu xa. Non deu tempo nin a probar nada. Chegamos, fixeronlle, as cousas habituales, entramos no paritorio, alá foi. É a segunda filla desta parella da Llariz. Cando tuvemos a primeira, pois non foi tan rápido, foi máis doloroso, foron moitas horas. Entonces, pois viñamos con un pouco de medo, de pensar que iba a ser igual. Pero levámonos a sorpresa de que nos dixeron que o segundo, que era máis rápido e tal, entonces, pois nada, maravilla. Cuestión de unhas horiñas. É genial. Desexando están os tres irse para casa e presentarlle a filla que teñen de 4 anos a nova membro da familia, Coral. Malia que estamos en Aninovo, aínda segue parado nunha pista das Somozas. O GPS está detrás do accidente que sufriu onte un camión con mercancías perigosas alí. Botouno por unha pista estreita e acabou medio emborcado nunha gavia. Un guindastre deuno colocado de novo na pista, pero agardarán a mañá para trasladar a carga noutro camión máis pequeno. O camión viña de Lleida con destino á planta de residuos industriais das Somozas. Xusto na última rotonda, a uns centos de metros do seu destino, o GPS desviouno por unha pista estreita, por onde incluso un turismo ten que ir continuo. O chofer guiou máis de 2 kilómetros, pero nunha curva pechada, subiu o arro e parte do terreo cedeu, así que quedou medio emborcado. O condutor, que pasou a noite vella no camión, resultou ileso. O tráiler volve estar pousado na pista, pero por precaución van esperar a mañá para trasladar a carga a outro camión máis pequeno. Son 24 depósitos de residuos de fábricas madrileñas e catalás. Ao iren ben estivadas e aseguradas, case nin se moveron ao emborcar o remolque, pero aínda así onte activouse o plan especial anticontaminación, polo risco de que algún dos depósitos vertese e acabase nos regatos da zona. Os bombeiros e a Garda Civil acordoaron un radio de 400 metros por medo a posibles vapores ou verteduras. Os bombeiros e os equipos de medio ambiente detectaron un derrame de algunha sustancia, aínda que cualifican como pequeno e controlado. O Concello das Somozas ten a pista pechada á circulación, sen consecuencias, xa que é moi pouco transitada e non hai vivendas na zona. En Oleiro seguen a procura do home de 77 anos con Alzheimer
que falta da súa casa dende primeira hora da tarde deste martes. Gracias. Esta terceira xornada de busca segue a ser infrutuosa. Seguimos igual, vamos a repasar las zonas que ya se han ido, vuelve a haber el operativo igual que los otros días, más gente todavía yo creo, os familiares de noite tamén non pararon, a policía local, pois eso, a Guardia Civil pois, retoma o operativo ahora ás 9, e sin igual toda a xente está volcada. Desde el punto limpio de Sada se está yendo hacia la zona de Soñeiro, Sada, o Bañil aquí, campo de golf, de Oleiros, y todo desde esta zona del polígono de Iñás hacia Sada. Y seguimos con las mismas pautas, non hai ninguna novedade de momento, non hai ninguna pista nueva. A información que manexan é que Víctor, este veciño de Oleiros, de 77 anos e con Alzheimer, saiu da casa contra 1 da tarde deste martes e camiñou ata este estanco de Oleiros, situado a uns 200 metros. Desde entón, ninguén o viu, pero contra as 7 desa tarde contactou cun familiar para comunicarlle que estaba desorientado. Nosotros ayer estuvimos con el yerno del desaparecido, nos dio el audio, es un audio muy duro. O señor veíase que estaba en un sitio, quería sair, pero non sabía ubicar a zona. Él decía que había unha casa rojiza, había unha zona de polvo, obras, estaba como unha parcela con moitos árboles, estaba con dificultades, pero non sabía ubicarse. E justo aí acabou a batería do móvil. E ojalá hoy sea el día e aparezca. Piden colaboración cidadá. Calquera que teña información pode comunicala chamando o teléfono da Policía Local de Oleiros ou o 062 da Garda Civil. O Nadal en xeral e a mañá de hoxe en particular son tempo de tomar chocolate con churros, un prato típico que se fixo popular nas feiras, pero hoxe é a estrela en moitas cafeterías. Degustalo é todo un acto social. Na cafetería, na casa, a pé de rúa, calquera lugar e hora é bo para tomar unha taza de chocolate con churros. En calquer momento, entra ben o chocolate con churros. Si hace frío, cualquier día es bueno un chocolate con churros. Este plato típico, máis frecuente nos meses de inverno, tamén é un clásico do Nadal. Tanto pola mañá como pola tarde, aquí o chocolate temos días de vender 400 chocolates. Bueno, fin de ano e fechas señaladas sobre 1000 chocolates. A mistura de sabores amargos, doces e crocantes fano irresistible para grandes e pequenos. Que por dentro e por fora o crujiente, despois mollalo, bueno, eu por exemplo normalmente mollo na leite ou no chocolate, é moi rico. Non sei, gústame, é o desayuno que solo facer todos os días é café con churros, é unha costume, convertiuse en costume, e a costume fai lei. Os churros xa eran populares nas feiras ambulantes de principios do século XIX. Tomar o chocolate con churros hoxe é todo un evento social. Bueno, es una tradición ya aquí en Lugo venir al Café del Centro a tomar chocolate con churros el día de Navidad. Relaxa o corpo e todo. Non lo debo tomar. Un día, ou? Bueno, un día, pero un día tras de outro va sumando. Hoxe hai variedades para todos os padais, cubertos ou recheos de chocolate, con crema, con canela ou con doce de leite. Bueno, os rellenos tamén depende. Non depende como che cuadre, vamos. Os de chocolate a veces, de vez en cando tamén, pero nada, son máis dos clásicos. Yo, pues normal, de toda la vida, de toda la vida. Me gusta más. O tradicional. Un dos manxares máis auténticos da nosa gastronomía. O Nadal é tamén unha das épocas do ano en que máis produtos de gastronomía gourmet se venden. No sector cualifican a campaña deste ano como extraordinaria. Son días de tirar a casa pola venta algo que se percibe como a ningures nas tendas de produtos gourmet. Os mellores xamóns ou os doces típicos do Nadal, feitos a man, figuran entre as mercadorías máis demandadas pola clientela. E outro tanto ocorre cos viños da alta gama, incluídos os escumosos importados. Aquí sempre collo cousas moi especiales porque é unha tienda moi exclusiva. Elevo os turrós artesáns, elevo unha botella de cava, e que máis levo, Maribel? Mazapás deses tamén de chocolate, bueno, desas lambonadas. Turros artesanos, moscovitas, panetones, bacalao, salmón, de todo un pouco, claro, delicatessen. Dende o sector dos produtos gourmet cualifican como excelente esta campaña.
Tanto comerciantes como distribuidores coinciden en que se está a mover xénero como nunca ata o punto de que boa parte da mercadoría xa está esgotada ou a piques de acabarse. Fue extraordinaria. Se adelantó muchísimo. Los encargos y pedidos están prácticamente todos hechos y entregados y la gente no quiso esperar a la última hora. Campaña este ano de momento vai moi ben, o sea, estámosla facendo a base de produtos de toda a vida, de bacalao, de queixos de nacionales, con denominación de origen, de momento vai moi ben, moi ben, moi ben. Ahora é unha ocasión que hai que ver un poquinho máis a carteira. Pero, bueno, tamén son uns días, é unha festa especial, hai que celebralo. Como agasallo ou pro seu consumo directo en cestas ou por separado, os produtos selectos son nestas datas de Nadal os máis buscados.